O percorrido que nos leva polo espazo expositivo da Escola Ramón Falcón en o vello cárcere de Lugo pasa por unha área onde a imaxe fotográfica se convirte en protagonista. Entre as diversas obras que compoñen este espazo, queremos destacar Proxecto Porto, un ensaio fotográfico realizado polo titulado en deseño gráfico Breogán Alamancos. A través da súa cámara, Breogán invítanos a realizar unha viaxe visual pola cidade portuguesa de Porto, onde captura con gran sensibilidade os aspectos humanos, sociais, urbanos e arquitectónicos que definen o carácter desta cidade. Cada imaxe é unha xanela aberta a unha historia, unha mirada única á vida e ao entorno que se desprega ante o obxectivo. Así, a fotografía preséntase aquí non só como unha disciplina técnica, senón como un medio para explorar e reflectir a realidade desde múltiples perspectivas. Unha linguaxe visual que acompaña e estructura a formación dos nosos estudantes, preparándoos para unha profunda comprensión do mundo que os rodea.